A invitada desta tarde pro Tempo de Conversa ten unha historia fascinante de como chegou a ser investigadora no Departamento de Ciencias da Terra do University College de Londres. Ela é Rian Xeira e nos atende desde a mesma City. Rosa Sobradelo, moi boas tardes. Hola, moi boas tardes, Manuel. Se che parece, imos contar esa historia na que empezas a túa carreira académica estudando empresariais en Santiago por consello dun profesor de matemáticas. Efectivamente, sí, eu cando acabei o COU, pois a min sempre me gustaron moito as matemáticas. Lle pedín consello ao meu profesor de matemáticas non me aconsellou facer a carreira de matemáticas para dar clase. Díxome que, bueno, que empresariales era unha carreira que tiña moito contido en matemáticas e que tiña bastantes saídas. Obviamente, naquel momento foi un moi bo consello e foi o que fixen. E a túa vocación iba polas matemáticas. As matemáticas sempre tirando, empurrando tanto, tan forte que te animaron a coller as maletas e chimparte, plantarte en New York, en Nova York, para estudar matemáticas alá. Efectivamente. O que me plantexaba eu era decir, vale, a min gústame a matemática aplicada, como podo facer para estudiar algo relacionado cas matemáticas e que teña unha salida que se poida aplicar. E entón foi cando decidín agarrar o toro polos cornos e decirme, vou a Nova York a estudiar nunha das mellores universidades que hai, na Escola de Matemáticas da Universidade de Nova York. Alá estudiei matemáticas cunha especialidade en estadística, en métodos estadísticos e de probabilidade. Cando rematei os estudios me sentía bastante preparada para aplicar o que había estudiado. E foi cando empecé a traballar ali, bueno, pois un pouco que fan todos. Empecé a traballar nun banco ali. En Wall Street? En Wall Street, en JP Morgan Chase, na zona de Wall Street, sí, certamente. E o teu traballo, utilizamos os teus coñecementos matemáticos para avaliar o risco para conceder as tarxetas de crédito, algo así era. Sí, exactamente, o que facíamos era desarrollar, eu estaba no departamento de tarxetas de crédito con un grupo que se chamaba Ciencias da Decisión e construíamos modelos de probabilidade pois para definir o nivel de risco de un cliente potencial que nos viña a pedir unha tarxeta de crédito. Eran modelos matemáticos que desarrollábamos utilizando diferentes técnicas estadísticas e utilizando toda a base de datos de clientes dos Estados Unidos. E estando en Nova York, tocouche vivir o 11 de setembro. Tocoume. Tocoume vivir o 11 de setembro. Recordo que, ademais, eu vivía en Brooklyn, xusto ao outro lado da bahía. Veía as Torres Xemelas desde a miña casa, desde o terrado, e recordo que pola mañán estábame preparando para ir a traballar. Era un día de sol estupendo e sentín como un trono. Dixen, encontro, que raro, vai a chover agora. E resulta que foi ese trono que sentín foi o primeiro avión entrando na primeira torre. E, bueno, despois de aí para diante o resto xa o sabedes. Claro. E, ademais, isto que traumou a todo o mundo, especialmente os neoyorquinos, tivo consecuencias mesmo no teu traballo. Sí, porque despois de que colapsaron as torres, o noso edificio pasou a ser o máis alto desa zona e entón había moita xente moitos traballadores que non querían, tiñan medo de regresar ao traballo porque tocaba as oficinas nos pisos máis altos e entón a empresa nese momento concedía a posibilidade de traballar desde a casa e foi cando eu aproveitei e pedín un permiso para traballar desde España. Estiven traballando para eles desde as oficinas que tiñan naquele entonces en Madrid. Pero o teu seguían esas matemáticas aplicadas e o mundo da economía non era exactamente o que buscabas. E desas casualidades resulta que outro cambio na túa carreira profesional ven dunha viaxe aparentemente inocua a Italia.
Efectivamente, a miña pasión sempre foi as ciencias da terra, as ciencias médicas, sempre me gustou moito ese tema. Estiven aí traballando en finanzas, traballando en banca, pero no fondo, no meu corazón, non me veía aí traballando para sempre. Eu sabía que quería facer algo máis relacionado con ciencias da terra, pero non sabía moi ben o que. E entón coincideu que no 2002, cando estaba precisamente aí en Madrid traballando, uns amigos que se iban de vacacións a Stromboli, no sur de Italia, me dixeron, vente con nós que nos vamos de vacacións a un volcán. E foi cando bueno, me fun con eles e descubrín o apasionante mundo dos volcáns e foi, vamos, unha conversión total, amor a primeira vista. Fomos gardando a historia que realmente o que imos falar é de volcáns e matemáticas, e como Rosa aplicas os teus coñecementos matemáticos para estudar os volcáns, para estudar as probabilidades de que podan ocasionar danos ou non e tomar decisións. E a partir de aí, refocaches a túa carreira no eido da vulcanoloxía. Eu non sei se isto da vulcanoloxía é de escritorio de datos matemáticas ou tes algo de traballo de campo. Efectivamente, unha das cousas bonitas que ten a matemática e a estadística é que existe en todos os campos, ou se pode aplicar en todos os campos. Resulta que, bueno, hai, digamos, que dúas partes dentro da vulcanoloxía. O que é a vulcanoloxía física que é máis traballo de campo, todo o que é monitorización de volcáns, que é o que levan a cabo os xeofísicos, os xeólogos, os sismólogos, químicos. Despois está o que é a vulcanoloxía científica, que é, digamos, a interpretación de todos eses datos que se recollen no campo e que se leva a cabo xa máis na oficina, na universidade ou no centro de investigación, que é no que me centro eu. Lamentablemente non fago tantas salidas ao campo como me gustaría. Vou moito ao campo tamén, porque é a mellor maneira de aprender de volcáns e aprender vulcanoloxía. Tiven a grandísima sorte de encontrar un grupo que é unha referencia a nivel internacional dentro do mundo da vulcanoloxía co cal estou traballando e, bueno, pois, a través deles, cando salen ao campo, me levan. Porque a un estadístico, para darlle de comer, hai que darlle datos. E logo, claro, dos datos, e logo de aí quitar conclusións, porque que poden ter en común os estudos clínicos, análise de bancaria, e os datos que podedes ter dun volcán, porque, bueno, volcáns, os exemplos sí que son pouquiños, non? Efectivamente, por exemplo, a un estadístico, bueno, daslle unha base de datos e lle plantexas un problema e lle diz, bueno, pues esta é a pregunta que queremos resolver, non? Bueno, pues en función dos datos que temos aplicamos unhas técnicas ou outras. E o que é moi curioso é que as técnicas que aplicaba cando traballaba no hospital con pacientes en ensaios clínicos son moi similares ás técnicas que se aplican en vulcanoloxía. Por que? Porque se traballa con grupos moi pequenos de datos. E entón, cando traballas con grupos pequenos de datos, estás limitado a unhas técnicas. Foi moi curioso ver a aplicación do que aprendín cando traballaba como bioestadística no grupo, no hospital de Nova York, esas técnicas como se poden aplicar en vulcanoloxía. E despois tamén as técnicas que aprendí no banco tamén teñen aplicación dentro da vulcanoloxía cando traballas, por exemplo, con información sobre sismicidades, precursores volcánicos, etcétera, onde xa tes moitos máis datos para xogar. Non sei, unha destas técnicas matemáticas que coido que utilizades foi unha técnica inventada no século XVIII por un clérigo Valles que... Sí, polo reverendo Thomas Bayes. Exactamente, que ademais eu estive mirando en a historia das matemáticas estas técnicas bayesianas que se chaman durante moito tempo no mundo das matemáticas estiveron como moi mal vistas, se parecía que era unha cousa casi de, bueno, de máis que de ciencia, que era unha cousa de puro azar, e sin embargo agora son moi útiles.
Pois sí, mira, é moi curioso ademais que saques este tema porque en Estados Unidos, digamos que hai dúas corrientes dentro da estadística, que son os bayesianos e os frecuentistas ou os clásicos. En Estados Unidos a estadística que se aplica, que se estudia é máis a clásica, que é o que lle chaman a determinística, que se basa moito en montar modelos cando tes moitos datos, en observar datos, mentras que a corriente bayesiana, eles parten da teoría de que todo estado de incertidumbre se pode modelar con unha distribución de probabilidade, aunque non teñas datos. E entón, bueno, pues din, vale, eu non teño ningún dato, teño que emitir unha predición, como non teño ningún dato, bueno, pues a probabilidade é 50-50, vale? Pero despois, cando chega nova evidencia, cando recibo novos datos, o que fago é actualizar ese estado que lle chaman a priori, actualizo, e obteño, digamos, a mesma probabilidade agora actualizada coa nova evidencia. Un pouco esta é a filosofía detrás do movimento bayesiano. Cal é o problema? A probabilidade inicial da que partes, a priori, está basada en criterios totalmente subxetivos. Un pouco moitas veces, bueno, como non teño ningunha información, 50-50. E iso é o que lle critican, sobre todo a escola clásica, é o que lle critican, que o resultado final depende moitísimo das probabilidades de partida. Penso que as dúas son importantes e cada unha é máis apropiada en función da situación, do problema que queiramos resolver, da calidade dos datos que temos, da cantidade de datos que temos. É importante conocer a existencia das dúas. Bueno, debe ser curioso ver un congreso no que se misturen as dúas correntes, non sei se pode chegar a ver máis que palabras, seguro. Desde logo, desde logo que sí. O que pasa que, bueno, máis nos congresos a xente suele ser moi correcta. Cando faz unha presentación ou das unha charla presentando estos modelos, ás veces a xente fai preguntas capciosas, pero bueno, digamos que hai suele ser bastante coidadosos e elegantes, non? Porque, bueno, ao fin e ao cabo o mundo da volcanoloxía é un mundo moi pequeno, onde nos conocemos todos e tratamos de non desprestixiar o traballo de nadie, non? Porque ao fin e ao cabo as distintas opinións son o que fan é crear discusión, e eso é bo para o avance da ciencia. Unha das cousas que nos encantan facer en Efervesciencia de cando en cando é coller os nosos micros, sair á rúa e preguntarlle cousas a xente que nos atopamos polas cidades ou polas vilas. E neste caso, o que quixemos facer é poñernes un problema moi complicado. Un problema no que tiñan que mollarse. O problema é o seguinte: imagínate que se descubre que Santiago está encima dunha zona volcánica. E os expertos din que hai unha probabilidade do 99% de que non pase nada no vindeiro ano. E ti és o responsable de Protección Civil. Ti que farías? Evacuarías a cidade ou non? Pois eu creo que non. Eu polo menos non marcharía da miña casa, teño moi claro. As posibilidades son agora e para dentro de 1000 años ou... No vindeiro ano, por exemplo. Nun ano hai 99% de posibilidades de que non pase nada. Hombre, en principio no. Asustarías a población para una tasa tan baja de riesgo. Y puede pasar cosas de avalanchas y cosas de estas que cuando la gente se pone nerviosa, ¿no? Non, 99% casi é máis probable que te caia unha tella. Para la población en general no lo diría, pero yo si dependiera de mi familia posiblemente sí que lo haría. A vida humana é moito, é só sexa unha cada 99, eu creo que é moi importante, vale máis evacuar. Sí, mandaría evacuar, para quedarme máis tranquilo, vale. Ainda que haya un 1% de posibilidades de que non pase, polo que digan os expertos, evacuaría igual. Bueno, vexo que ti tamén estás facendo preguntas pola rúa. Sí, estamos facendo unha campaña para Save the Children para axudar aos nenos aquí en España que o están pasando mal por culpa da crise. É para a radio. É para a radio, sí, estamos grabando. Menos mal que non se nos ve a cara. Tedes que facer unha viaxe a Coruña, por exemplo, e o único coche que tedes disponible, vos din, este coche o 99% das veces non lle pasa nada, pero unha de cada 100 viaxes queda parado. Vos faría de la viaxe? Sí.
Sí, porque o meu tampouco está garantizado 100%. ¿E usted? Sí, eu sí. Sí, porque las posibilidades son muy pequeñas de que pase algo. Sí, pues si se para llamo la grúa e ya está. Sabes que pasa? Que a porcentaxe de accidentes de tráfico é altísima, entón non collerías un coche, non te moverías. Así como o do volcán me parece terrible esa porcentaxe collendo un coche de aquí a Coruña, vive Dios que hai unha porcentaxe de casi un cada con 99 de que podes ter un accidente de tráfico. Sentado en la boca de un volcán a punto de reventar, se ve la vida pasar. Imaginadevos que vos ides subir un avión e vos o mismo co coche. Este avión, unha de cada 100 veces se para. Subiríades? Ni de coña. E ti? Tampouco. Eu creo que tampouco subiría, Ai. Non. Pero vostede que decía que 1% para un volcán daba igual, pero un avión... Tendría que ser una situación muy urgente o de vida y muerte para subir en el avión. Para escapar del volcán de Santiago. ¿Vos dades conta que a probabilidade en todos os casos é a mesma, un 1%? Bueno, la probabilidad que marcas tú, no es la real, claro, es que eso es muy relativo. Home, dixen, imaginadevos que... Bueno, claro, ya. Sentado en la boca de un volcán a punto de reventar, se ve la vida pasar. Se ve la vida pasar. Rosa, que che pareceron as respostas da rúa? A xente, se lle cambia as circunstancias, cambia a súa resposta. Pois sí, fíxate que interesante que sendo a mesma o valor da probabilidade sendo o mismo, no primeiro caso en ambos casos a xente responde de forma diferente, porque, bueno, pois pola consecuencia, non? Porque a probabilidade de, aunque se pare o coche no medio da estrada, non ten maiores consecuencias para a familia, mentras que o que se pare o avión ou que se estropee o avión no medio de un vuelo, pois ten graves consecuencias. Entón, as probabilidades hai que efectivamente analizalas en términos relativos, non absolutos, e asocialas sempre co que estamos co que hai en riesgo, co que hai exposto, co que estamos dispostos a perder. Moi recentemente estivestes a traballar nun caso de vulcanismo que nos tocou máis de preto, porque pensamos que en España non hai problemas de vulcanismo, pero si os hai, algún caso concreto na península, e tamén o caso que aconteceu entre 2011 e 2012, que foi o caso da illa del Hierro, nas Canarias, no que se formou un volcán e tiñan que decidir as autoridades se evacuaban ou non, e ao final evacuaron la Restinga. Exacto. E vos estivestes aí, fostes os que estivestes aí asesorando a quen tiña que tomar esa decisión. Efectivamente, cando se declarou a alerta volcánica, o episodio de a emerxencia volcánica se declarou no 2011, finalmente o evento ocorreu varios meses máis tarde, pero o que se fixo foi ao principio da crisis formar un grupo de científicos para analizar os datos e informar, manter os medios de comunicación e a protección civil aos responsables da toma de decisión informados. E dentro dese grupo de científicos estaba o noso equipo de Barcelona, que está liderado por o profesor de investigación Joan Martí, que é unha referencia a nivel internacional. Entón, aí, bueno, pois, o que se facía era analizar cada día todos os datos que chegaban e tratar de interpretar esos datos e con esa información emitir un comunicado en base ao cal os Protección Civil e os responsables tiñan que decidir que facer. Evacuamos, non evacuamos, esperamos, non esperamos, que zona evacuamos. Houve un momento moi curioso no que Protección Civil falou incluso de evacuar toda a isla. Xa está, vamos a evacuar toda a isla, acabouse o problema. Pero claro, esas son decisións que non son viables, o sea, non podes evacuar toda a isla. É algo que sería ideal, pero que, bueno, non é factible pola consecuencia económica, o gasto económico que ten. Ese era o gran desafío cada día, non? Que facer? O tema é moi complexo, porque hai moitas cousas a ter en conta.
porque hai, si evacúas e logo non pasa nada, aí hai un custe económico e un trastorno da vida cotidiana da xente que logo fai que logo cando teñas outro evento, o mellor a xente non te quere responder porque dice, bueno, a ver se isto vai ser como o conto de Pedro e o lobo. Pero se non evacúas, e logo tamén está a analizar, porque cada situación é diferente, e vos tedes en conta todo, porque non é o mismo que un evento volcánico aconteza, neste caso, na illa del Hierro, que sexa en Xapón, ou que sexa nun país que non ten infraestructuras ou capacidade de facer un desaloxo. Cada caso é diferente. Efectivamente, unha dos aspectos máis importantes da toma de decisións é o nivel de preparación da xente e os sistemas previos aos plans de mitigación e de preparación que haxa in situ previamente. Entón, obviamente, en zonas volcánicas como Xapón, donde os eventos volcánicos ocorren con máis frecuencia, hai plans de preparación. De feito, en Xapón, cando chegas a un hotel, dentro dos folletos que che deixan en riba da mesilla de noite, un deles é que facer no caso dunha catástrofe natural, que facer no caso de un terremoto ou que facer no caso dunha erupción volcánica. O sea que están moi preparados e moi concienciados. En España, obviamente, todo isto non existe. O nivel de preparación e os plans de mitigación que existían, pois, existían, pero non estaban tan desarrollados. E digo existían porque en España existen zonas volcánicas activas. Nas Islas Canarias temos, pues todas as Canarias son de orixen volcánico, e despois temos un volcán activo que é o Teide. E na península tamén temos unha zona volcánica que, según a definición oficial de volcán activo e de zona volcánica activa, podemos decir que a zona do Parque da Garrocha, que está en Girona, en Cataluña, é unha zona volcánica activa, porque a última erupción volcánica ocorreu hai menos de 10.000 anos. O que compre ter en conta, volvendo ao caso del Hierro, é que vos achegastes a información, a Protección Civil, os técnicos, e vos, cando lle dabades a información, avaliabades todos os escenarios. Que pasa? Se evacúa, se non se evacúa parcialmente, porque en determinados casos non facer nada era máis custoso, máis aparatoso que facer algo, e toda esta experiencia vos valeu para aprender como actuar en casos reais, e mesmo deu lugar a unha publicación científica na que avaliades o voso método de actuación. Efectivamente, unha dos desafíos e dos aspectos máis importantes durante unha crisis volcánica é a comunicación entre científicos e responsables da toma de decisión. O científico, ao contrario do que algúns responsables da toma de decisións lle gustaría pensar, non debe tomar esa decisión. O científico único que debe de facer é limitarse a interpretar os datos, interpretar a información e transmitir nun lenguaxe que se pode entender polo responsable da toma de decisións, pero nunca tomar a decisión. E entón, cando hai unha crisis volcánica, isto obviamente non ocorre, non hai moitísima presión, o científico ten moitísima presión para decir, que fago? Evacuamos ou non evacuamos? E ás veces o científico ten tanta presión encima que acaba dicindo, pois evacúa ou non evacúes. E aí é onde está o error. E temos o caso máis claro deste error con graves consecuencias, que foi o caso del Áquila. En Italia, un caso do que falamos en Efervesciencia, no que houbo un terremoto que causou unhas dúcias de víctimas, e que resulta que logo hubo unha condena a parte da comisión encargada de Protección Civil por non alertar correctamente a sociedade sobre os riscos dos tremores, porque se demostrou no xuicio que había xente que, escoitando unha mensaxe aparentemente tranquilizadora desta comisión, decidiu non deixar L'Áquila cando lle dixera xente que tiña esa intención, e que por facer caso ás autoridades quedaron e falleceron, o que plantexa un grave conflicto ético, non?
Exactamente, foi un caso claro. O que ocorreu foi que o científico houve unha serie de sismos pequenos, despois había moita especulación de que se iba a vir un sismo grande. Eso era o que se estaban analizando os científicos con toda a presión, con toda a información, os datos que existían nese momento. Se estaba intentando definir cal era a probabilidade de que se viñera un sismo grande. Na mentres, claro, os científicos, en concreto un grupo de científicos que os someteron a moita presión, que lle preguntaron, pero a ver, vai haber o terremoto grande ou non vai haber o terremoto grande? E entón foi cando, pois un científico dixo, aquí non vai a pasar nada, home, que a xente se vaya para a casa, que se prepare unha cena, se abra unha boa botella de viño, que aquí non pasa nada. As matemáticas axúdannos a tomar decisións, a resolver problemas tan complexos como calcular as probabilidades, os riscos, a perigosidade dos volcáns, de como poden afectar a poboacións que están alados e dar ferramentas a quen ten que tomar as decisións, ferramentas basadas no coñecemento actual do máximo que podemos saber, precisamente para evitar cousas como as que pasaron en L'Áquila. E cousas como estas son as que fai Rosa Sobradelo, que é matemática, investigadora do Departamento de Ciencias da Terra do University College de Londres, e que nos contou esta tarde en Efervesciencia como a súa vocación, a súa teimosura polas matemáticas e polas aplicacións e polas ciencias da Terra acabaron facendo que agora estea a traballar en volcáns. Moitas grazas, Rosa, por atendernos desde Londres. Moitísimas gracias a vos, Manuel.